Alfonso Rueda demanda ao Goberno saber canto antes as causas do apagón nacional do pasado luns. Salienta o traballo dos sanitarios e efectivos de emerxencias que non deixaron de acumular traballo durante as horas de crise. Hai unha semana, España sumíase na escuridade co apagón eléctrico nacional. Unhas horas de incertidume nas que quenes non deixaron de traballar foron os sanitarios e os efectivos de emerxencias. Por iso, o presidente da Xunta quixo agradecerlles hoxe o traballo feito o lunes pasado, ao tempo que urxiu ao Goberno Central a chegar respostas sobre por que se produciu o apagón. Unha hora despois da caída de fluidos xa estaba activado o plan de emerxencias, xa estaba estábase constituindo o Comité de Crisis, o CECOPI. Declaramos nun primeiro momento, falamos aquí tamén diso, o nivel 2 de emerxencias, que posteriormente quedou elevado a nivel 3 cando recibimos ese correo, tamén o contábamos na rolda de prensa da noite do Goberno, dándonos eses 15 minutos para decidir o pase a nivel 3 sin ter ningún dato, porque ningún dato se suministrara, polo tanto non sabíamos nin as causas, seguimos sin saberlas unha semana despois, nin tampouco a duración do apagón, e nese momento, ademais, estaba producíndose xa unha caída xeralizada das comunicacións. O Consello da Xunta de hoxe aprobou tamén renovar o Plan de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais. Entre as novidades deste ano salientan a incorporación dentro do plan de extinción da figura de xefe de logística, unha tarefa que desempeñarán técnicos ou axentes en incendios complexos. Tamén se avanza nunha ferramenta sobre o risco de incendios para determinar as áreas en que deseñar estrategias preventivas que diminúan os lumes e as superficies queimadas. Hai novidades neste plan, o principal é un incremento dun 20% nunha materia fundamental, que é a adicada á formación e adestramento do persoal que intervén no Pradiga. 1,8 millóns, casi 2 millóns de euros para 2 anos para seguir facendo actividades, preto de 3.500 accións formativas, son as que están previstas para seguir perfeccionando as capacidades das persoas que interveñen no Pradiga. Cursos monográficos sobre temáticas concretas, novas formas de lume, novas técnicas de extinción, novas ferramentas, tamén clases para acreditar niveis, inicial, especializado nas diferentes categorías profesionais e formación específica para o persoal dos concellos que colaboran coa Xunta de Galicia na extinción de incendios. O ano que ven porase en marcha, ademais, a nova estrategia de inclusión educativa con medidas pioneiras e a carta. Estará dotada de 116 millóns de euros ata o 2030 e, segundo o presidente da Xunta, consolidará Galicia como a comunidade co ensino máis accesible e inclusivo de toda España. Rueda salienta a creación da FP básica adaptada a través de acordos de colaboración entre centros de educación especial e de formación profesional para favorecer a permanencia destes estudantes no sistema educativo. Estrategia de inclusión educativa coa que pretendemos e temos que conseguir garantir un ensino á carta para que cada alumno poida aproveitar ao máximo as súas potencialidades. Son 116 millóns de euros os que incluye esta estrategia de inclusión educativa ata o ano 2030. Queremos poñelo en marcha xa no vindeiro curso, no que empeza en setembro, son medio cento de medidas, e xa digo que o obxectivo é blindar a igualdade e a oportunidade de todos para desenvolver as súas potencialidades con independencia das súas condicións. Hai moitas novidades. A fundamental é a creación de unha formación profesional adaptada para promover a permanencia do alumnado no sistema máis alá do ensino obrigatorio. Avanzarase tamén en política social. A estrategia contra a soidade non desexada reforzarase con novas medidas como redes de apoio local ou un teléfono específico. A estrategia, dotada de 145 millóns de euros, actuará en diferentes eidos: a detección, a sensibilización, a prevención e a intervención. A conselleira de Política Social e Igualdade adianta que nas vindeiras semanas se porá en marcha un servizo de atención multicanle para estes casos en colaboración coa Cruz Vermella. Un seguimento constante de todas as persoas maiores que desesen ser chamadas varios días á semana co obxectivo de poder falar con outras persoas. Este ano o servicio comezará a funcionar nas vindeiras semanas e ten un público obxectivo de 1.000 persoas maiores de 65 anos e unha vez, por suposto, testado o seu funcionamento, ampliarase a máis usuarios con todas as melloras pertinentes. Unha central telefónica que se xestionará
a través de Cruz Vermella e que tamén se encargará de habilitar puntos de atención presencial, de facer un seguimento das pautas e dos hábitos de vida de todas as persoas usuarias, así como tamén seguir consolidando en Galicia e ampliando esa teleasistencia avanzada para poder previr e atender situacións de soidade na nosa comunidade.